Río Sanjiao non se olvide de que nós non nos olvidamos dele, e vamos estar encima todo o tempo que faga falta, porque simplemente estamos reclamando o que é noso, o noso traballo, e por suposto os señores do goberno e os señores da oposición creo que teñen algo que mirar e algo que facer, porque hai unha lei, que é a lei de morosidade, que os 30 días os produtos perecedeiros teñen que estar pagados. Pois os nosos levan nada máis e nada menos que levamos un ano pelexando no xulgado sin cobrar un dinheiro que é noso. Agora fomos ao xulgado a pedir que nos paguen xa ese dinheiro, que lle exixan que nos pague, ou ven embargando, ou se decide envexar o dinheiro, pois a cobrarlo xa, porque denunciamos que isto pasa con moitos máis gandeiros, que ainda que non estén aquí denunciando, non sabemos de máis gandeiros que non que debe esta empresa, é que isto ademais se está estendendo a outras empresas. É un problema que temos diario. Estamos aquí para protestar unha situación que estamos vivindo, que o señor Sanjiao debe nos 2 meses de leite, temos denunciado, xa saiu sentenza favorable que nos ten que pagar, e non nos paga. Este señor trata de dilatar o pago, todo o que sea xa posible. Agora, a ver se procede ao embargo. Os gandeiros está afectado nesta problemática de impago da empresa de Río Sanjiao. Eu simplemente queria dir unhas cosas que me parecen bastante jodidas, bastante problemas de expresión para a xente que estamos aquí. Non se pode permitir que unha empresa como esta estea se enriquecendo a conta do noso sudor, mas dos nosos compañeros, incluso sacándose nos medios de comunicación con intención de comprar algunha empresa por aí e mantendo impago un ano. Isto non se pode permitir. E seguiremos dando caña a esta xente porque isto non se pode estar. Pensamos que xa está ben de que o Conselleiro do Medio Rural estea metido debaixo da mesa, directamente debaixo da mesa, diante de todos estes problemas que está tendo a xente gandeira deste país, diante de todos os impagos que se están dando e diante, concretamente, da situación a que esta empresa Lacto Stammer nos está abocando. É por eso polo que pensamos que, se non quer enterarse pola vía do que públicamente estamos hoxe denunciando, elevamos denunciando desde este verán pasado en repetidas ocasións, imos a semana que ven a presentarle un dossier con toda a situación que estamos tendo nas explotacións, a situación concreta de débeda desta empresa con estas explotacións, a situación concreta de situación no xulgado, e queremos que diante deso nos digan se condenan este tipo de actitudes, as actitudes de este tipo de empresarios co que fan alardear dos millóns que teñen, dos 12 millóns que este señor se atreveu a dicir diante dos medios que iba a poñer en rúa de mesa para comprar a planta de Clesa, cando resulta que eses 12 millóns son ni máis ni menos que de toda esta xente, porque non lle los pagou e porque lle los ha de veda. Así temos empresas e así temos empresarios avarados tamén polos gobernos que en este momento están desaparecidos, están facendo mutis polo foro, entón, polo tanto, están avalando este tipo de actuacións. Cando nos fala o señor Feijóo, cando nos fala os señores dos gobernos de que temos, non sei que plans de austeridade facer as persoas do común, resulta que tamén nos están, polo tanto, dicindo que están avalando a todo este tipo de personaxes para que todo este tipo de personaxes se atrevan públicamente a dicir este tipo de cousas, se atrevan a negociar ca vida nosa e ca dos nosos fillos e fillas e queden tan impunes. Por tanto, o que vimos a pedir é, ademais, unha condena pública ao señor Conselleiro e a todos os grupos políticos para que digan se efectivamente isto é o tipo de propostas de futuro que nos pensan facer. Que siga habendo empresas deste tipo que nos pensan seguir condenando a nosa vida, porque non nos pagan o froito do noso traballo e porque temos que recurrir aos tribunais e porque temos que, ainda así, pasar meses e meses sin cobrar o dinheiro que é noso, o dinheiro que é da xente. Por tanto, señor Conselleiro, por tanto, señores representantes dos grupos políticos, dunha vez por todas, saian a dar a cara ao que teñen que dicir, porque tamén queremos saber se é isto todo, este tipo de actitudes as que queren avalar.